Estamos no Castro de Sá, no Concello da Pastoriza, realizando a 9ª campaña de excavación arqueolóxica para a posta en valor do xacemento financiada pola Xunta de Galicia. Os resultados da campaña son moi positivos porque recuperamos os dos bastións, esquerdo e dereito, ao mesmo tempo que recuperamos un pedrado original. Ademais, temos unha agresión no bastión esquerdo porque recuperamos parte posiblemente dunha actividade metalúrxica relacionada con un forno. Tamén recuperamos parte de dous muros, posiblemente que teñen relación con as garitas de vigilancia de entrada ao castro. A vía pétrea, o acceso, cerca do remate da excavación hacia o perfil norte, hai un furado de poste que está delimitando o acceso, parece que na zona dereita, para paso de carro, porque ten 3 metros de anchura, mentras que a parte esquerda só ten 1 metro, parece un acceso solamente peonil. A nivel patrimonial temos os dous bastións perfectamente definidos, temos a anchura da muralla, porque temos o paramento interior e exterior de cada un dos bastións, a muralla ten 7 metros de anchura, unha muralla moi potente. Ao tempo tamén recuperamos algún material, pouco material ergolóxico, pero podemos destacar 3 fichas troncocónicas de xogo, así como un coitelo de ferro dunha folla moi ancha. No futuro, consideramos necesario continuar a excavación do sistema defensivo porque é absolutamente monumental e, ademais, explica moi ben, é moi didáctico como sería un acceso e un sistema defensivo a un castro de ferro en Galicia.